Bueno, vamos facer un cesto como se facían aquí sempre, é a forma de facelo. Esta é a forma, chaman a forma, que é onde van espetadas as varas para poder aguantar para trenzalas outras. Vamos a poner agora tamén, e quitamos aquí para que non ande por aí estarvando moito do ande na cara, quitamos aquí as puntinhas estas que ao final há de que sacar aquí para e as quitamos antes. Bueno, como referencia máis ou menos para saber os buratos que estaban con broca de... era desta de... Estes son broca de... bueno, é unha broca de 10. de 10. Se vamos destes máis pequenos pode ir cunha broca de 6, que son as variñas máis delgadas. Esta vamos a facer con estas varas, que entre ben, porque despois podan salir todas ao tempo, cando se saca o cesto. Sí. Vamos a poñelas as varas. É pois importante tamén que deixe un pouco de marxen por abaixo para facer ao final do cesto, para facerlle a volta. Pois a vara ten que baixar para abaixo de todo. Bueno, xa vedes o pouco material que se utiliza, a tixeira que é imprescindible, isto que ás veces para anchear un pouquinho entre as varas para meter outra, un martillo, que é para petar e apretalos un pouco, só veremos despois. Vamos a utilizar unha piña aquí para meter no medio, para que non se movan as varas. E a mala navalla tamén é moi interesante tela a mano. Unha navalliña, un cuchillo. Vamos juntar as varas aquí. Aquí dáselle a caída que teño que ser máis arriba, vai máis vertical. Se xunta máis, cerra máis o cesto. Vamos a facer así esta altura máis ou menos. E xa atamos cunha vara destas, para que non se mova. Agora poñemos aquí, normalmente pónselle unha piña, que é o que temos máis á man, e pónselle para que non se movan as varas arriba e abaixo tamén, e que é un pouquinho máis fino. Agora collemos unha serie de varas que van a ser 12, como as mesmas costillas que leva, que sean igualiñas, máis ou menos, no gordo, e vamos a empezar a facer, a trenzalo a parede do cesto. E estas son un pouco máis delgadas que as costillas ou valen igual? Mais ou menos A primeira igual. volta é casi preferible porque é onde vai ir o virolo, ainda que sean un poquinho gordas, sean da mesma medida que estas. Depois na segunda volta poden ser un pouco máis delgadas, ou as mesmas tamén. Donde si un poquinho máis delgadas seguramente sea para facer a parte de abaixo do cesto. Estas tamén as vamos poñer á mesma medida a todas para que acaben todas xuntas. E agora metémolas aquí, unha por dentro e outra por fora. Entra nesa, e agora a seguinte, ao contrario das agullas do reloj, vamos ir indo trenzando para que a parte da vara esta quede sempre por riba da outra. E seguimos así hasta acabar a volta, metendo unha vara en cada costillo. Bueno, agora faltanos unha e dúas varas por meter. Aquí, para que queden igual que estas, a peza esta por arriba, temos que levantar estas. Estas primeiras que puxemos, levantámoslas un pouco. E agora seguimos metendo esta. Si, esta é unha das partes importantes, Para que se este queremos que quede ben. queda xa por riba desta. E agora quedanos a última, das 12 que collemos.
e tamén vai aquí, vai por baixo desas. Así. E agora baixamos estas e quedanos todas iguales. Non sabemos por onde empezamos, quedan todas iguales, sale unha por cada costilla. E agora vamos a empezar en calquer sitio, empezamos de novo. En vez de agora metela pola seguinte costilla, vamos soltar dúas. Por exemplo, esta vara de aquí, en vez de entrar por aquí, vai entrar por aquí. Para despois, cando lle fagamos o virolo, teña esta de abaixo que vai a girar, teña por donde ir. E non se desfaga. Entón, esta agora, saltamos dúas e vamos a meter por esta. Aquí. Así. E agora a seguinte, vamos E agora vamos para atrás. Ao revés, cartas. Soltamos dúas, hasta que sala unha por cada sitio. Si, creo que ainda hai xente que fai distinto que salta 3 tamén, eso é un poquinho gusto de cada Hai un. algúns que saltan hasta 7, que son estes cestos que ten así o virolo moi alargado. Sí. Pero, bueno, o sistema é para que non se desfaga, pero chegamos ao final da primeira volta. Este foi a primeira vara que fizemos agora, e agora temos que coller esta de abaixo. Sí, as dúas últimas que quedan. Si, estas dúas últimas de abaixo collemos a primeira, e tamén dimos por dous. Soltamos dúas e dimos a seguinte. E agora collemos esta. E levantamos as outras e hasta pasamos. sacala por a súa costilla que lle tal. Eu chamo-lle costillas a este, non sei como se lle chaman de outra maneira, pero bueno. E agora xa temos outra vez unha por cada costilla. O virolo normalmente ahora xa casi está feito. Xa aquí. E agora vamos a coller e empezamos outra vez a trenzar estas. Metemos unha, en calquer sitio, empezas en calquer sitio, e sal aí, metemos outra. E agora xa facemos con un solo, non? Xa non facemos dous. Sí, con unha sola. Hasta acabar a volta e así hasta acabar as varas. Agora estamos terminando xa a volta, pero antes vamos a apretar un pouquinho para que Para que non entren os ratos. sí, sempre un pouquinho máis fuerte o cesto. E máis non me paso tanto, vai. E agora vamos a terminar hasta que non nos digan máis as varas. Seguimos igual, unha por cada sitio e así. Bueno, acabouse a primeira volta. Coincidirnos ben as varas que ten que acabar por dentro e no largo, ben coincidir. Si, ese tamén se sobra un Ahora poquinho sí. despois pode retocar e cortar por dentro, claro. Sí, porque toca así. Esta é moi larga, por exemplo, voy a soportar aquí. Bueno, agora o cesto, se queres, xa se acaba aquí. Sacas isto, e cerrase, e xa se fai, é pouco alto, pero vamos dar un poquinho máis de alto, vamos dar hasta aquí. Vamos meter 2 varas máis ou 4, porque senón tampouco non colle nada. Para un frutero xa estaría ben. Entón agora cantos farían falta? Agora metemos 2. E tamén, como aquí empezamos de baixo, así, Saltamos e enganchámola por dentro. e esta tamén na seguinte costilla e metémola por dentro. Temos 2. E agora vamos traballar con estas 2 hasta o final. Pero aquí, en vez de metela, vamos ir unha por riba da outra sempre, trenzándolas. Esta ahora, esta por riba. Esta volve a ir por riba. E visualmente no cesto queda igual que o resto. Sí, pero queda o cesto un poquinho máis amarrado.
para que e así hasta acabar a volta. Vamos a darle a pintura. E miramos que va desempenado. É algo máis alto daqui que daqui, por culpa do gordo das barras. E agora vamos a empezar outra volta, pero empezamos aquí. Para compensarle. O gordo da barra para compensar. Listo, entonces Bueno, chegamos vamos arriba. dar máis alto, vamos a facer o cu e vamos a desatar o que tiñamos aquí feito para aproveitar as varas. A piña para o can. Vamos a facerlo. Agora vamos coller de dúas en dúas e deixamos a mitad para cada lado. Había 12, pois deixamos 4 para aquí, 4 para aquí, e collemos as dúas no medio e empezamos a cerrar. Hai quen lle deixa dúas de cada lado, ou quen lle deixa unha, e colle 5 de cada lado. Eu voulle deixar unha hoxe, porque o cesto é pequeno, e para que nos collan as outras, voulle deixar unha. Así que collemos esta, e vamos a torcer. Si torcer é importante tamén ter un pouciño para axudar para que torza polo sitio que queremos, senón torce por onde ela quere. Vamos a torcer aquí e vamos a introducir por aquí para baixo. Entonces cortámosla máis ou menos xelgado para que nos entre ben. E metémosla aquí. Que aí é onde nos van a anchar depois as que trenzan abaixo. Aí está, aquí. E así vamos a facer con todas estas. Unha correspondiente Que a parella que está de enfrentada. enfrente. Bueno, ahora temos as costillas do cu feitas. Agora vamos trenzar os outros, collemos varas un pouquinho máis delgadas para que sean mellores de levar. A punta das varas deixámoslas para dentro, cando saquemos, depois cortanse. Bueno, agora chegamos a este punto, xa que este vimos, e vamos a aproveitar este fallo un pouquinho máis de forza no medio, máis de consistencia, xa que son algo máis gordos, pero aproveitámonos para seguir trenzando. Son algo máis difíciles de meter, porque son gordos, pero van de ir igual. Xa se ve que sempre un por arriba e o seguinte por baixo, un por arriba e o seguinte por abaixo, todos. Bueno, estamos dando remate a última vara e cerramos o cesto. Ahora sacámoslo de... Aí está. Ahora vamos a sacar, aquí non tengo máis nada que facer, para poñerlle o virolo.
Agora, como metíamos as varas unha por riba da outra, agora non se nos recae isto de abaixo. Aquí quedou un son máis corto, bueno, non pasa nada. Agora sabedes que esta xa ten o seu camiñiño para ir e introducirse aquí, esta vara. Vamos a doblar e traémola entre as outras dúas e metémola aquí. Para atrás soltamos unha e para dentro. Se nos queda aí feita. Ben, esta tamén. E entra aí. E todo é así. Claro, ese é polo que é importante ter a altura daqui do que é a vara para ahora ter o espacio suficiente para poder meter para atrás. Se non, igual non darían. Exactamente. Isto xa nos vai servir de guía para facer meter aí o ar. Agora o cesto podía quedar así, podía facer máis alto, máis baixo, e este vamos a meter un ariño para poder o coller na man, que é moito máis xeitoso. Que podería ir agora tanto daría meter aro que asas. A verdad, ou terías que deixar dúas para meter as asas. As asas van igual que o aro, non sei, ten que, a partir de agora había que metelas, ou hai que lle mete limpios pequenos trenzados, e que claro, se lle meten limpios pequenos trenzados, e faise unha asa, átanse aquí e máis aquí, e faise unha asa. Non vai meter un ariño que é máis xeitoso. Vamos facer uso aquí do pau para facerlle sitio. Aquí un centro mellor. Aí o temos. Agora vamos meter aquí uns clavilliños para que non salga para arriba, porque ao secar as varas queda algo floxo sempre. Con dous chega, e non lle fai falta máis tampouco, porque bueno, levounos hora e media facer o cestiño este. Boa referencia. Agora véndense por 6 euros, 8 euros, non sei se pagará o traballo, pero Unha hora e media que dure 20 anos, non polo menos. este durou, se non fala a chuvia, garantizo che boto a 20 euros. Tense que mover algo, senón estes tenden a apolillarse tamén. Están parados nun sitio. Bueno, pois moitas gracias por enseñarnos. Bueno, hai outra forma de facer cestos, pero aquí nesta zona levamos sempre estes. Bueno, a zona como referencia para que non deixamos. A zona é pequena, porque se cadra vas a 20 km e se fan de outra maneira. Sí. Pois a zona é estamos en Ons. Sí, na parroquia Alto de Brión. Estas parroquias de arriba teñen esta forma. Chamase a forma, isto. Eran máis grandes, por supuesto. Tiñan
un diámetro moito máis amplo, porque os cestos podem ser grandes para a Claro. erva, subir as patacas ao zoado, o millo bórreo, e todo eso. Está un pequeno, pois, é para pelar as patacas, ou ir á horta a buscar un repouso. Moi ben. Pois moitas gracias pola clase maestra. Un placer, hombre.